O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, e o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, asinaban hoxe en Ourense o acordo de colaboración para o desenvolvemento do programa de acompañamento nos hospitais e centros de saúde do Servizo Galego de Saúde. O equipo de humanización do complexo hospitalario de Ourense, por exemplo, é todo un referente e son moitas as propostas que lanzan e coas que aproveitan este espazo natural da cuberta do complexo. Son moitos os factores que influen na recuperación dun paciente, tamén aqueles que non teñen que ver coa medicina, como a música, e a labor dos voluntarios como Luís Humberto é fundamental. A realidade que temos en Galicia é a que é unha realidade sociodemográfica con xente moi envellecida, polimedicada, que moitas veces vive sola. Eso, pois, temos que cubrirlo de alguna maneira, non? E aí está o papel fundamental do que é o voluntariado, non? Un voluntariado que non só se dedica a informar, sino tamén a acompañar, non? En moitos aspectos, Antes se falaba aquí, non? Desde autocuidado, pasando polo baile, pasando por a música, non? Moitas actividades que fan que a vida dos pacientes nos hospitales pois sexa mellor, non? Trátase dun dobre tipo de voluntariado. Por unha banda, un de apoio á información, que se basea no acompañamento aos distintos servizos dos centros sanitarios. E por outra banda, desenvolvese tamén un de carácter social, centrado en actividades lúdicas, conversacións, paseos ou lecturas organizadas por cada hospital ou centro de saúde.